15 maios é un pouco a celebración dos 15 anos que leva o grupo. Despois de moito trotar, despois de haber moitos cambios, pero mantendo a nosa liña e o noso espírito de traballo que foi facer folk galego contemporáneo, folk de hoxe en día, música actual, pero basada na tradición galega. Eu penso que esa personalidade tan arraigada á terra, pero tan propia de cada un de nós é o que lle imprime ese carácter tan persoal e peculiar que ten Fiana Roca. Eu penso que a virtud máis grande que ten este grupo é que fai algo distinto, que sona diferente do que está feito. É que é un grupo que fai música sinceramente, fai a música que lle sale, a música que xurde, a música que lle gusta. Non fai música calculando éxitos, nin calculando a quen vai dirixida, nin nada. É música sincera e en ese sentido, pois ten ese valor. Que significa para mí estar en Fiana Roca? Pois poñerme un pouco día, pero participando un pouco máis desde dentro, facendo o meu papel de percusión e de batería, un pouco pois como eu sinto que debe ser a miña aportación, é dicir, fora de tópicos, buscando unha percusión, unha forma de tocar sinxela, pero interesante. Considérome afortunado, foi como unha especie de regalo da vida, digamos. Porque, bueno, para min tocar nun grupo con esta xente que son todos boísimos músicos, aparte que, bueno, agora forxamos unha amistade xa de amigos, pois entón, se che gusta a música, estás na túa salsa, vai. Levo casi tanta vida dentro de FIA como fora de FIA e iso, desde logo, pois, FIA é parte da miña existencia. A min Fiana Roca aportoume xenidade na música, aportoume unha novidade, como algo que non estaba feito anteriormente. Eu escoitaba moitísimos estilos de música, entre eles Fiana Roca, e sorprenderonme enormemente porque a súa música era distinta ao que se facía naquela época en Galicia. Estar en Fiana Roca o que me aporta é outro tipo de non sei, como de xeito de entender a música fora do que é o mundo da clásica, do cal eu procedo. Foron uns 12 anos de aprender de xente cousas maravillosas, un xeito de facer música especial e vamos, unha felicidade para min compartir tanta música con esta xente. O sistema de traballo do grupo que cada un aporta según as súas referencias particulares, pois aportei a miña visión do baixo para este grupo pois con bastante liberdade e facendo o que me apetecía e ao mesmo tempo aprendendo un pouco como se organiza a música en un grupo de folk. Bueno, manter un grupo que toca música galega e que canta en galego durante 15 anos non é doado porque o circuito é pequeno, as limitacións son moitas, entón hai que botarlle peito e botarlle ganas, pero como todo na vida, se estás convencido e se é o que queres facer, ao final o traballo vai saindo adiante. En todo caso, non nos podemos queixar, foi nos indo bastante ben, podíamos ter máis éxito, pero fixemos o que nos deu a gana e iso tamén vale moito. Pensamos que vamos a tocar bastante, tanto en Galicia como algunhas cousas fora que xa están salindo. Iremos a Bretaña, iremos a Portugal, andaremos, bueno, por varios lugares e andaremos polo circuito galego de maneira que quen nos queira ver, pois vai poder vernos.